Falamos esta semana moito, tamén anterior, pero sobre todo esta semana, pois que comezou o curso, garantía o Concello que comezaba o luns no Conservatorio, que tamén pois arrancou na Escola de Idiomas, aínda que a matrícula se estende esta mañá. A semana pasada arrancaba pois no sistema convencional de ensino, en infantil, en primaria. Tamén arrancou o curso en unha entidade, en un lugar moi especial, o Centro Ocupacional A Escada, que leva moitísimos anos traballando aquí en Culleredo, é dos poucos en Galicia con estas características, público que ten estas características, un centro ocupacional para persoas con discapacidade intelectual, e a persoa responsable técnica de A Escada é dende hai moito tempo xa Pilar Vilar. Pili, que tal? Moi bo día. Hola, bo día, Fran. Gracias por atender a Radio Culleredo, como sempre. Gracias a vos. Cando comezastes o curso? Pois empezamos o curso o día 15. Estamos aterrizando, como quen di. Como decía eu antes, igual, bueno, pues eso, no Conservatorio, na Escola de Idiomas, parece que esta semana comezou o curso en varias instancias. A volta ao cole, que tal foi? Bueno, ben, estamos en período de adaptación, bueno, de momento non hai queixa. Os usuarios e usuarias, neste caso, que veñen destes meses de estar descansados, igual que cando volvemos, se fala moito do alumnado cando volve ao cole, me falabas de adaptación, notan ese jet lag, que estábamos tan ben de vacacións e agora volvemos á rutina, non? Evidentemente, creo que todos o notamos, e aquí no centro notase moitísimo. Entonces agora toca retomar hábitos, retomar horarios, porque, bueno, o verano é moi largo, cambiamos rutinas, bueno, de madrugar outra vez e volver a rutina, pois nos costa. Entonces estamos, bueno, aquí no centro os últimos 15 primeiros días de setembro, que son os que empezamos, os tomamos como período de adaptación. Entonces vimos un pouco máis relajados, pero collendo a forza para abordar todo o que nos queda. Pero que facedes tamén como no cole, ides adaptando horarios, incorporación progresiva, ou como facedes? Algo así, non? Supoño. A ver, facemos sobre todo unha reducción de horario. Empezamos cun horario de 9 a 2, todos os días da semana, pero sobre todo as tarefas que facemos no centro son como, empezan sendo pois de forma máis lúdica, facendo cousas que sean moi motivadoras, traballando cas persoas que temos aquí no centro, pois o establecemento de relacións, porque moitos deles as súas relacións sociais son aquí no centro, entonces se non están no centro non teñen esas relacións, entonces temos que volver a abordarlas. Entonces empezamos dunha maneira máis moi progresiva e moi relaxada. A Pili Vilar, eu quero pedirlle que explique a xente, aínda que moitísima xente, sobre todo da audiencia da emisora, pois xa coñece a Escada, pero as súas características non hai moitos centros como este, decía eu, en Galicia, Pilar, e entón a mí me gustaría que para a xente que ao mellor non coñece o centro, que expliques un pouco en que consiste a súa actividade. Vamos a ver, este é un centro para persoas con discapacidade intelectual. Actualmente temos, homologadas 20 plazas, 15 delas son para persoas empadronadas no Concello de Culleredo, e temos 5 plazas conveniadas ca Deputación da Coruña, co cal poden ser ocupadas por calquera persoa de calquer concello da provincia da Coruña. Neste momento esas 5 plazas están ocupadas e nos quedan 6 vacantes das de Culleredo, pero, porque, rematamos un proceso de matrícula no mes de xullo, pero vamos a iniciar un novo porque temos 3 novas solicitudes, co cal estamos ao 80% da ocupación. Este centro leva funcionando desde o ano 90, como ti moi ben dice, un centro público, actualmente son solo 2 en toda Galicia, con estas características, porque generalmente suelen ser centros que levan diversas asociacións de
familiares, bueno, pues todas as que hai ao largo do panorama galego, non? Entonces, aquí os rapaces, o que traballamos con eles, sobre todo a súa autonomía personal, pois favorecela para que sean os máis autónomos posible, e tamén traballamos a orientación social e laboral. Hai moitos rapaces que estuveron, que saliron do centro e que ahora están traballando en empresa ordinaria ou ben incluso en emprego con apoio. Aquí no Concello, por exemplo, en Xardinería temos unha brigada e rapaces do centro que están nesa brigada. Tamén no Xardín Botánico hai unha brigada de emprego con apoio, tamén temos rapaces que saliron daqui do centro, e hai outros rapaces que, que están no centro e que esperando, pois, a que chegue a súa oportunidade, e mentre seguimos traballando, pois, hábitos, autonomía, non sei, que é moi amplio todo, me estendo demasiado. No, pero evidentemente eu que quería precisamente eso, Pilar, porque eu sabía que falas, por eso te chamamos para que nos expliques moi ben e darlle a xente unha idea moi clara de o traballo que levades facendo, porque desgraciadamente para a xente que non está metida no mundo da discapacidade, que non ten ninguén no seu entorno, ao mellor toda esta labora pasa desapercibida e non debería ser. Sí, bueno, a nosa realidade é que, como te decías, levamos moitísimos anos e aquí xa nos empezan a coñecer. Pero si realmente nos coñece, pois as persoas aquí do contorno, nos estamos aquí no Burgos, xusto picaditos da escola infantil, a Galescova, e todos os veciños e veciñas nos coñecen. Hai persoas do resto do Concello que ao mellor non tanto, pero bueno, se nos identifican. Levamos moitos anos traballando un dos nosos objetivos tamén é facernos visibles, pois que nos vexan. Entonces facemos moitas actividades fora. Temos unha actividade semanal de informática que vamos ao edificio de servicios múltiples, co cal coincidimos con outros personas usuarias que van ao resto de clase, pois informática para adultos, vamos polo camiño, facemos clases de educación física tamén aproveitando tanto nas pistas como paseo marítimo. Se nos ves, nos fan visibles, e hai moita xente que a veces nos pregunta, sois unha asociación? Pois non, somos un centro de aquí do Concello. Xa os mesmos rapaces o explican, porque están moi acostumbrados a esa visibilidade. Eles, tamén traballan, eles manteñen unha página de Facebook, e tamén intentan, traballamos na aula de informática, e intentamos tamén que eles a manteñan e, facer chegar ao resto de persoas a través das redes sociales. Estamos nun momento de inicio, é bastante limitado porque se procuramos que o fagan eles. Entonces, coas limitacións que cada un ten. Pero, traballamos moitísima visibilidade que se nos coñeza. Tamén se nos coñece polos obradoios que levamos a cabo. E che preguntar, porque hai moita xente que coñece a Escada por esos obradoiros, esas manualidades, esas blogs, esas material de papelería tamén feito, non? Esa especialidade que teñen en reciclar papel, mesmo chegaron a ser mestres en algunhas actividades cos colexios. Eso tamén é un xeito de integralos e dar a coñecer e de interrelacionalos con outros grupos de población, como os máis cativos do Concello, non? Efectivamente, pois un dos cursos que facemos, aquí utilizamos moitísimo papel, moitísimo material de refugallo, non? É unha das actividades que máis éxito ten é eso, o reciclaxe de papel. Os nosos chicos e chicas son expertos aquí, entonces en diversas ocasións por distintos coles do
de aquí do Concello nos chaman para si podemos ir a darlles un obradoiro de papel. Entonces, ese obradoiro non o damos nos os técnicos, o dan os rapaces, eles vamos con material, con un grupo de chicos, eles van explicando os cativos, os máis pequenos, pois como hai que facer o fan con eles, e, bueno, se ven o resultado. É unha actividade que é moi motivadora para a nosa xente, porque, bueno, se ven como que eles tamén enseñan, eles, además de saber e ser expertos, son capaces de transmitilo. Entonces, pois, bueno, é moi motivador, é unha actividade que intentaremos retomar a lo largo deste curso, porque lles encanta. Lles encanta salir do centro, lles encanta estar no centro, pero salir do centro lles encanta tamén. Bueno, pois comeza o curso en Ascada, mencionaba Pili Vilar hai un momentiño o tema, bueno, primeiro da adaptación, da volta ao cole, ¿no? Pero logo o tema das actividades e de que o curso está en marcha, desa tamén, bueno, pois saída un pouco ao mundo, ¿no? Darlles esas habilidades e relacionarse, que se coñeza a súa as cosas que fan e tamén interrelacionalos co resto da sociedade do municipio. Facías referencia, ademais, hai un momento ao tema das plazas, non? A mí me gustaría moito recalcar un pouco para esas persoas que poden, esas familias que poden estar interesadas, como é o proceso para poder optar a unha desas plazas. Hai que, eso ben, é o Concello ou é o centro o que contacta con outras institucións, ou as propias familias poden estar interesadas e solicitar. Como hai que facer? Como é o proceso normalmente, Pili? Vamos a ver, nós temos un proceso de matrícula que normalmente, igual que no resto dos centros, nos meses de marzo, abril, maio, cando nos abrimos ao período de matrícula, sempre facemos difusión a través de redes sociales, a través de Radio Culleredo, mandamos información aos colegios e institutos, e tamén a través todos os técnicos de servicios sociales, de bienestar, de educación, compañeros de cultura, etcétera, a través de todo o Concello. Pero tamén hai persoas que veñen pola súa conta. A veces incluso parando por aquí e preguntando, mira, pero este centro de que, pero que facedes aquí e tal. Entonces, inda que hai un período de matrícula, que é eso, marzo, abril, maio, cando empeza, sempre, se hai demanda, podemos abrir unha matriculación extraordinaria, que é o que nos está pasando neste momento. Pechou ahora, antes de verano, a matrícula ordinaria, pero sí que tivemos varias solicitudes ou persoas interesadas, pódese volver a abrir. Como además en este momento temos plazas vacantes para Culleredo, pois vamos a volver a abrilo. Tamén hai xente que ven interesada pensando que teño un familiar que neste momento está no outro centro, pero ao mellor me interesa para o curso que ven. Entonces xa lles damos dando información, nos recollemos os datos todos e nos poñemos en contacto cando comeza o período de matrícula. Entonces o que facemos sempre é unha entrevista cas familias, ca persona interesada, ca persona usuaria, enseñamos o centro, coñecen os rapaces, ven aquí in situ o que se fai, poden probar por un rato a quedarse a ver se adapta, se non se adapta, a ver como son, pero bueno, eso facemos ao longo do curso. E cando se abra o período da matrícula é cando nos chamamos a xente e facemos difusión para que todas as persoas que estén interesadas que se podan achegar. Unha vez aquí xa lles damos toda a información de toda a documentación que se necesita. Realmente o único requisito que nos piden, non só neste, en todos os centros ocupacionales, é un certificado de discapacidade ou ben de dependencia. Despois o resto de documentación, bueno, é irla recopilando, pero o requisito único é ese.
Bueno, pois comezou o curso en A Escada e hai que divulgar, xa que falabas de difusión, pois nos difundiremos todo o que fagades porque hai que visibilizar todo ese traballo importante que o centro ven facendo, ven levando a cabo dende hai moitísimos anos nun eido pois moi necesario. E a Pilar Vilar, a responsable técnica do centro, a nosa Pili Vilar, como la chamamos nos. Moitísimas gracias, Pili, moito éxito para este ano. Bueno, que os adaptedes ben ao comezo do curso. Moitas gracias, Fran. Bueno, e volveremos a falar seguro ao longo do curso, Eso esperamos, graciñas. Gracias, Fran. Unha aperta. Hasta logo.